A comunicación desenvolve, e desenvolve cando está ben enfocada dentro dos proxectos de cooperación e de solidaridade. O acceso á información é un dereito fundamental, é un dereito que está integrado no Concerto Internacional dos Dereitos Humanos. E, polo tanto, implementar programas e proxectos con esa perspectiva é fundamental para que a día de hoxe os medios de comunicación, os convencionais e os de nova incorporación a través das novas tecnoloxías teñan un enfoque tamén con certo criterio solidario. Radio Tehuacán é mi vida e mi trabajo e se ha convertido en mi segunda familia. Hai moito respeto. Na educomunicación búscase converter as rapazas e rapaces e os colectivos cos que se traballe en receptores activos, críticos, reflexivos dos medios de comunicación, pero tamén que se sintan coa forza de lanzaren as súas propias mensaxes. Eu me gustaría cambiar todas. Para que poderamos disfrutar máis os papás, os médicos, os tranquilos. Neste camiño agradezo en parte sobre todo pois obradoiros educomunicativos de radio, fotografía, televisión, prensa, por exemplo, é o caso dos obradoiros do proxecto Escolas en Racismo que desenvolvemos con a Asamblea de Cooperación pola Paz, onde traballamos sobre todo en materia radiofónica e audiovisual para que as rapazas e rapaces de distintos centros educativos tomen a palabra e fagan un retrato da súa contorna, das cuestións que lle preocupan, pero sempre cunha visión global, aínda que sexa desde o local. Eu creo que a fotografía ten dúas ferramentas moi importantes para a educación. Por un lado, teríamos a artística, por outro, a reflexiva. A reflexiva sería esa parte na que eles se poden expresar, se poden opinar sobre cousas moi importantes da sociedade, sobre temas moi importantes que normalmente eu considero que o mellor non se pregunta tanto, non? Creo que eles mesmos se sorprenden unha vez conseguida a mensaxe, a importancia e o significado desa mensaxe. Dende Agareso creemos que a comunicación é un piar fundamental dos movimentos que buscan a transformación social. Porque se non sensibilizamos sobre os temas que nos afectan, se non visibilizamos as causas e as consecuencias desas problemáticas, e finalmente se non construímos un discurso propio que desenvolva solucións para estes problemas, é moi difícil conseguir un cambio social. Es que duele mucho que unha persona te engañe como lo hizo Carlos, pero está. El trabajo audiovisual es fundamental dentro del área de la comunicación para el desarrollo, para la transformación social, ya que supone una herramienta básicamente de participación social para colectivos minoritarios o en riesgo de exclusión. Sobre todo una herramienta de empoderamiento porque les permite hablar sobre su situación, sus necesidades, sus expectativas en primera persona y además así nos ayuda a darles visibilidad a estos colectivos que normalmente son representados desde una visión externa. Vengo de una familia humilde donde mi padre trabaja de motorista de bus. Mi error era que tenía un poquito de miedo al hablar al micrófono. As novas tecnoloxías son un elemento fundamental para a democratización do acceso á información, pero tamén para a democratización da creación de contidos e a difusión dos mesmos. Por iso, Agareso, ademais de defender o uso das novas tecnoloxías, temos un compromiso coa loita en contra da brecha dixital no sur e no territorio galego.